lo que demandamos es una mayor inclusión social. Pasé por la parte de la música, por supuesto, por la Sala Quiroga. Estoy sorprendido por la calidad de un museo. Experiencia personal no mundo de empresa permite una forma de aprendizaje que imposible dar desde otro sitio. Sabedes moitas cousas, é o momento de que as poñades en práctica. Vendemos productos feitos por nós reutilizados. As sociedades solo son decentes si os homes e as mulleres podemos estar en pé de igualdade ocupando todos os espacios. Cada vez tienen mayor éxito todos los modelos peer-to-peer, que es consumidor a consumidor. E logo unha pena agardada no peito, tamaña bon Dios que na rexa. Devolverlle a terra o que a terra nos dou. Unha vila, en unha cidade, en unha rúa, en unha estrada, logramos que haxa menos mortos, que haxa menos feridos, que haxa menos sensación de perigo, e que se faga máis habitável, creo que é unha das maiores satisfaccións que pode ter un cando está en responsabilidades de xestión pública. Volcaremos para que todo el mundo venga a probar nuestros caldos, que además de exquisitos, enamoran y permiten soñar. Ten a palabra o vicepresidente da Deputación, César Mosquera. Hola, moi bo día a todos e a todas.
Moitas grazas por estar aquí. Obviamente para min que nunca detentei, digamos, ninguna alcaldía, ninguna presidencia, pues ponme respeto dirigirme a tantos alcaldes, alcaldesas, presidenta, corporación y demás. Cando tengo como resultado das eleccións 2015 collemos a responsabilidade de gobernar nesta casa, había varias ideas centrais. Unha delas era intentar que todos, absolutamente todos os concellos da provincia, independentemente de signo, traxectoria, situación, se sentiran cómodos nun novo marco de relación entre a Diputación e eles, non? Porque se algún sentido ten a Diputación é colaborar cos concellos e fixar ese marco. E iso levámolo, por exemplo, hasta último detalle. Se vos acordades que o día este de semana pasado fixemos o acto nos Rías Baixas, no Palacete. Facía un calor bastante forte, escoitábase mal, é dicir, bueno, así os concellos, os alcaldes, alcaldesas non están cómodos. Bueno, vámonos ao salón de actos, aínda que teña outras connotacións, e intentamos que estuvera o máis cómodo posible, máis frescos, verdad, que estamos fresquiños, e incluso tivemos o detalle de que quen decorou a sala, pois púxenos aquí unha serie de vegetación, entre eles unhas follas de eucalipto, que non é que a Diputación sea partida de eucalipto, como todos sabedes, senón é porque se o aire acondicionado nos queda algún catarrete e tal, pois sabemos que os vapores de eucalipto son moi bons para iso, algo bo tiñan que ter. Ben, había unha idea, outra idea central, que me vou a referir, que é o da equidade. De feito, adotouse como eslogan. Por que? Por razóns moi profundas que intentarei transmitir. Todos que estamos na xestión pública, maiorías que estades aquí, estades en ese ámbito, dunha forma ou outra, funcionarios, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, diputados, pois enfrontámonos cunha realidade, non sei se preocupante, pero logo con certas dificultades. Que socialmente, quen ten ou cree ter, que a veces nin eso, algún privilexio, si se lle corta, e hai que cortarlo para crear equidade, obviamente, vai haber protesta garantizada. E quen se cadra ten dereito, todo dereito do mundo, a exercer ou a ter unha prestación, pois probablemente se este calado. Co cal, saber realmente cal é a opinión ou cales son as necesidades non é nada fácil. Non é nada fácil. Todos temos que vivir situacións nas que a opinión aparentemente pública, cando menos publicada, pois está por non sei que, e resulta que a maioría dos veciños están por outra cousa. Vou contar o último detalle que pasou en Pontevedra, non? Que igual coñecedes estas supostas protestas polos lombos en unha parroquia concreta, resulta que nesa parroquia a inmensa maioría está a favor deles. Pero se hai tres ou cuatro que van ao periódico e pedín que tal, resulta que logra que eso. Entón, é moi difícil percibir, digamos, cal é a opinión real e, polo tanto, actuar en beneficio da maioría e, se cada paralelamente, confrontar ou recortar algúns dos supostos privilexios que teñen algúns. Eso creo que viviste deso, vivimos todos nas nosas carnes todos os días, e como lle fagamos caso ao barullo que organizan os que creen que teñen un privilexio, a consecuencia é caer no máis profundo conservadurismo, cando non na injustiza máis tal. Eu creo que a maior dificultade nestes tempos que temos, non os que nos encargamos. Entón, neste contexto, nos estamos moi, moi, moi satisfeitos de ter acadado nestes dous anos que a Diputación se virara moitísimo máis equitativa. Moitísimo máis. Por qué? Bueno, sabedes que tuvemos que sufrir unha serie de protestas e non sei que, curiosamente, detrás de todas elas, pensalo, sempre había algún privilexio. Sempre había algún privilexio. Que cortalo ou cambialo, supuxo que tuéramos que aguantar certas protestas. Pero non nos cambiou a folla de ruta, que é do que nos estamos máis orgullosos.
Porque xa nos tíamos dotado unha folla de ruta moi clariña. Equidade por riba de todo. E actuar, en consecuencia, sin que temble o pulso. E, en 2 anos, unha institución tan complexa como esta, creo que logramos algo que, pos tempos que corren, en que a sociedade cada vez é máis é menos igualitaria, ¿verdad? En que a tendencia económica xeral e a dinámica non do, vamos, do capitalismo en estes momentos leva a crear cada vez máis desigualdades, cada vez máis privilexios e máis injustizas, pois lograr que neste tempo a Diputación se fixera moito máis equitativa, trata todo o mundo da maneira máis xusta, defenda os que máis o necesitan, obviamente, pois agora, por poñer un exemplo, non? Por seguir co mismo, se estamos colocando alrededor de 1000 reductores de velocidade, a quen estamos protexendo son os máis débiles. Que estamos quitando un suposto privilexio que quería correr. Bueno, un privilexio se acaba para matarse antes, pero bueno, ele igual o vive como eso, bueno, pois hai que facelo, verdad? E cada vez a xente demanda máis. Eu xa vou rematando, único que vos pido e animo, teño atrevimento de dicilo, é que traballemos todos, desde cada un da súa óptica ideolóxica, política, do seu posicionamento, para resolver, para crear unha sociedade máis igualitaria e para resolver os problemas dos veciños e veciñas, aínda que a veces pues, nos coste pues, ter algúns deses que creen que teñen un privilexio, algún colectivo, sector, ou que sexa, para non creando esas protestas que ao final pois probablemente, moi probablemente, non coincidan coa opinión mayoritaria que queda oculta dunha maneira profundamente injusta que é o que queremos, resolver. Eu remato, quedaríamos profundamente, digamos, satisfeitos se é que o que estamos facendo é percibido como, realmente como pretendemos, o sea que os concellos aquí estén cada vez mellor, se sintan máis a gusto, máis cómodos, excepto que queira privilexios, entón ese non, claro. Que toda a política das administracións públicas locais pois vaya no sentido de dotar, non de atender as necesidades e incluso a opinión soterrada e silenciada das maiorías sociais e, obviamente, pues cada vez vayamos prestando máis servizos, se cada sustituindoos por outros que xa non son necesarios ou simplemente aumentándoos cando sexa o caso para poder decir que esta provincia e todos os concellos da provincia estamos avanzando nunha dirección correcta, xusta e equitativa. Moitas grazas. Ten a palabra para pechar o acto a presidenta da Deputación, Carmela Silva. Bos días a todas e a todos. Grazas por acompañarnos neste acto que é moito máis cun balance de 2 anos de goberno e unha dazón de cuentas e poñernos cara á cidadanía para facer unha valoración do modo de gobernar desta administración provincial. Se algunha palabra nos define, é a palabra cambio. En soamente 2 anos temos cambiado radicalmente a forma de gobernar. Cambio na toma de decisións, do presidencialismo do anterior goberno a unha dirección compartida, colaborativa, que analiza, define e decide a través do diálogo e o acordo. Cambio na xestión. Temos pasado dun modelo oscurantista, irregular, partidario, pouco equitativo, a unha xestión baseada na transparencia, na participación, na escoita activa ao conxunto da sociedade, a derrubar os privilexios, como decía o vicepresidente, e a respectar a autonomía dos concellos. Cambio no modelo político. Cambio total en todas as áreas de goberno con novas ideas, novos proxectos, novas accións,
novas prioridades, buscando beneficio da provincia e non o dun goberno ou dun partido. Cambio na actitude fronte ás demandas do conxunto dos colectivos sociais, culturais, deportivos. Fronte a decisións arbitrarias, este goberno agora regula a súa acción a través de medidas xustas, con criterios obxectivos e con bases transparentes. Rematou a libre disposición da presidencia que evidenciaba un modelo clientelar de goberno. Cambio nas finalidades que se persiguen. O anterior goberno tiña como gran obxectivo manter o poder sen un proxecto para a provincia. Este goberno quere construir, xunto á cidadanía e o conxunto dos concellos, unha provincia dinámica, emprendedora, sostible, construída para as persoas, con capacidade para xerar riqueza e distribuíla dunha forma xusta. Unha provincia que, mantendo a nosa cultura, a nosa autenticidade, poida construir presente e futuro. En definitiva, cambio, cambio e cambio. Eu síntome moi orgullosa de ser a presidenta deste gran goberno e agradezolle a cada unha das deputadas e deputados o seu traballo, compromiso e bo facer, moi bo facer. Permítanme que dunha forma particular mencione ao vicepresidente, que coordina as áreas de goberno que dirixen as deputadas e deputados do Bloque Nacionalista Galego, e co que me sinto moi cómoda. Somos un goberno formado por dúas forzas diferentes, pero somos quen de gobernar sin fisuras. Todas e todos nos esforzamos porque así sexa, pero quero singularizar en César Mosquera. Grazas a saber traballar xuntas e xuntos desde a pluralidade, estamos a transformar a institución nun espacio de servicio á provincia e á cidadanía. Foron moitos anos doutra visión e costa cambiar. Precisa de moito esforzo, de moito esforzo. Pero estamos a facelo, día a día, coa axuda de moita xente, moita xente. E como dicía ao principio, hoxe toca render conta sobre os alierces da acción do goberno provincial. Quero comenzar co que eu considero que é máis relevante, que é a cooperación cos concellos, que segue a ser un eixo fundamental na nosa acción de goberno. Seguemos a defender o municipalismo e a importancia da vida local para garantir os dereitos que teñen todas as persoas. Ninguén mellor que os gobernos locais para entender o que acontece ao seu arredor e facer políticas para que as persoas teñan dereitos e garantirlle todos os servicios. E por iso, a relación da deputación cos concellos é de igual a igual. Faltaría máis que non fora así. Non hai democracia cando hai supremacía ou se pretende a supremacía dunha institución sobre outra. Consideramos que esta institución debe apoiar os concellos, non decidir por eles. Eles son os que teñen que decidir. Son os que foron elexidos directamente pola cidadanía, os que presentaron os seus proxectos ao pobo, e polo tanto son eles os que teñen que decidir. Por segundo ano, e fomos a primeira provincia que o fixo, deseñamos un plan respectando a autonomía local e dando protagonismo aos municipios. É unha ferramenta de cooperación para investimentos e servicios baseada no principio de horizontalidade, indispensable para o impulso municipal. Falo do plan concellos. Sabemos que os concellos están satisfeitos, que os alcaldes e alcaldesas nos din que manteñamos os criterios obxectivos e de equidade, sí, de equidade. Un plan que este ano, ademais, melloramos, porque incrementamos os recursos nun 3,5%. Falamos de 41,4 millóns de euros, é decir,
o 27% do orzamento desta casa vai directamente aos municipios da provincia a través do Plan Concellos, que é xestionado con total liberdade polos gobernos locais. Ademais, estamos moi satisfeitos e satisfeitas do nivel de eficiencia. O grado de financiación ao remate de xuño era do 68%. Os concellos xa teñen concedido case 28 millóns de euros dos 41,4. E tamén quero aquí nomear os convenios que firmamos ca cidade de Vigo e ca cidade de Pontevedra. Agora tamén tratadas coa igualdade que lles corresponde. Un alcalde ou outro, o señor Lores e o señor Caballero, meus queridos alcaldes de Vigo e Pontevedra, sempre dicen que eles non piden máis que lle o que lles corresponde. E tamén dicen que, ademais, é certo, que dándolles o que lles corresponde, nin máis nin menos, sin embargo, adicamos moitos máis recursos, moitísimos máis recursos, os concellos de menos de 50.000 habitantes, particularmente os de menos de 20.000 habitantes. Ademais, nesa aposta de apoio aos concellos, continuamos coa liña de créditos en réxime de concorrencia competitiva e sen ningún tipo de xuros para os municipios de menos de 50.000 habitantes, a fin de facilitarlles unha fonte adicional de financiamento. Levamos repartidos máis de 1 millón de euros para 6 concellos. Está en previsión unha segunda convocatoria que podería cadar máis de 600.000 euros. Sería un incremento dun 43% con respecto ao 2016. Tamén estamos a desenvolver un plan por máis de 800.000 euros para ofrecer soporte técnico informático aos concellos de menos de 50.000 habitantes para axudarlles a cumprir coas obrigas da Lei sobre Administración Electrónica. Me deteño un segundo e reclamo ao Goberno de España e aos gobernos autonómicos, a Xunta de Galicia, que cando aproben leyes que teñan que cumprir obrigatoriamente os concellos o fagan con recursos para que o poidan facer, por certo, cousa que nunca se fai. E o temos que facernos a Administración Provincial. Así, 53 concellos solicitaron a adhesión e comenzou a implantación en 29 concellos da Administración Electrónica. Se impartiu formación a 1.029 empregados públicos e a 368 cargos públicos. Igualmente, tamén aprobamos outra ferramenta para os concellos, 500.000 de euros, que reserá a prestación do servicio de implantación, uso e soporte dunha solución do padrón municipal de habitantes, porque tamén neste caso se aproban leyes, pero non se dan recursos para poder cumplirse. Polo tanto, a Deputación ten que adicar 500.000 de euros a cumprir con esta obriga dos concellos. Así, máis de 1.300.000 euros para levar as tecnoloxías a todo o territorio provincial. Tamén incrementamos a dotación para asistencia municipal e coordinación intermunicipal. Destinamos un 10% máis de recursos, case 4 millóns de euros, para unha correta asistencia xurídica e técnica. A xestión dos recursos locais e do sistema tributario oral destínanse 8,6 millóns de euros, permitindo así que os concellos poidan cumprir coas súas obrigas. Temos en marcha novos servicios para os concellos, como plan de mantemento de campos de fútbol de herba natural e artificial. A día de hoxe hai traballos en 32 campos e temos 80 solicitudes máis que imos cubrir tamén de forma inmediata. Tamén neste ano incrementamos os recursos para axudar aos concellos na sustentabilidade do seu medio natural e no desenvolvemento do medio rural. 5,5 millóns de euros para o tratamento e xestión de residuos e para o suministro de composteiros. Ampliamos un 60% as axudas. Son algúns exemplos dos servicios aos concellos, consensuados e respetando as súas prioridades e decisións. Así, a Deputación destina aos concellos máis de 67 millóns
e medio de euros. Máis de 67 millóns e medio de euros. É dicir, máis do 40% do orzamento do 2017 para atender os dereitos e servicios básicos. Pero non remata aquí a nosa aposta por lo traballo que desenvolvemos na provincia e nos concellos. É un feito evidente, dende a humildade, pero é un feito evidente, que de que chegamos ao goberno estamos traballando nun modelo moi diferente ao que durante décadas viviron os municipios desta provincia na súa relación coa deputación. Como tamén é distinto o modelo de sociedade no que creemos, o modelo económico, o social, o medioambiental, ou o modelo de cidades e vilas que queremos, o que quere a xente da nosa provincia. Un dos exemplos máis claros é a nosa aposta desde o principio por outro concepto de residuos, o concepto compostaxe, que xa agora non é novo na nosa provincia. É unha realidade cada vez máis aplaudida e solicitada. Tivemos unha primeira fase de concienciación e demostración con 54 centros de compostaxe en 21 concellos, producimos os primeiros lotes de compost e creamos a primeira promoción de mestras e mestres composteiros na Facultade da Compostaxe. Na segunda fase, 29 concellos se adheriron ao Plan Revitaliza para acadar a implantación da compostaxe antes de 2020. Subvencionamos a compra de composteiros, presentáronse propostas por parte de 8 concellos que suman solicitudes de 1,63 millóns de euros. Dotamos ao novo servicio de instalacións para o personal interino do Plan Revitaliza e dunha estructura funcionarial en réxime de interinidade con 6 técnicos de xestión de residuos, 12 novas mestras e mestres composteiros, 2 técnicos económicos e 18 bolseiros formado no segundo curso da Facultade de Compostaxe. Respecto ao medio ambiente e creación de novos nichos de emprego no que somos unha referencia. Todo elo con formación a través de cursos para traballadores dos concellos, contratas e voluntarios. Traballamos coa universidade na investigación do uso do compost, incrementamos a divulgación entre os centros de ensino da provincia, celebramos cos nenos e nenas un congreso de educación ambiental e fomos sede do congreso Composta en Rede, con preto de 300 participantes da provincia, de Galicia, do Estado e de outros países. Por lo tanto, estamos a falar dunha importante aposta deste goberno na que avanzaremos aínda máis nos dous próximos anos. Unha das nosas grandes preocupacións, porque son da sociedade, é o emprego. E aínda que non temos competencias directas, nin a deputación, nin os concellos, temos que ser a deputación e os concellos nos que nos involucremos en dar resposta á demanda máis importante que ten a cidadanía. E por eso esta se convertiu noutra das accións prioritarias do goberno da deputación. Durante este ano continuamos co fomento da creación de emprego e da formación, incrementamos a dotación en todas as liñas, aumentamos case o 7% as liñas para formación, investimos máis de 4,8 millóns para crear 1.296 postos de traballo e prácticas laborais. Este ano estamos a destinar un 32% máis a crear emprego, frear o paro e dar mellor formación. A esta cifra hai que engadir os 9 millóns para emprego municipal coa liña 3 do plan concellos. En total, falamos de máis de 13 millóns de euros para o emprego. Cos programas do Servicio de Emprego e o plan concellos, ata xuño, creamos 2.414 empregos e inserción laboral, ademais das 500 bolsas para prácticas laborais en administracións e empresas. Reforzamos tamén o apoio á formación e inserción laboral. Estamos traballando en novas liñas dentro das políticas activas de emprego que se están a impulsar dende a Comunidade Europea
con programas como as convocatorias de Practicum Depo ou as becas Erasmus. Temos programas integrados como Depo Emprega, de apoio ou autoemprego como Depo Emprende ou de fomento da cultura emprendedora como Depo Emprende na escola, que foi todo un éxito. E tamén seguimos coa estrategia de apoio ás empresas, ás persoas autónomas, especialmente ás PEMES da provincia. Falo de Smart PEME, unha axuda tecnolóxica real e funcional. Melloramos aínda máis unha rede que facilita o desenvolvemento económico a través das TIC, o que contribúe a incrementar a productividade e a competitividade. Quédense con dous datos. No último ano, 3.017 profesionais acadaron novas habilidades no ámbito TIC, incremento do 42%. 1.560 asesoramentos a PEMES, persoas autónomas e emprendedores, un incremento dun 43%. Tamén seguimos apostando polos polígonos de Barro e Lalín, como saben, tivemos boas novas nos últimos meses, con empresas importantes, está aquí o alcalde de Barro, que o sabe ben, e traballamos tamén cos viveiros. Temos un firme compromiso co desenvolvemento económico. En este contexto, o emprendemento ten un papel fundamental. Pero se falamos de actividade económica, quero deixar moi clara a nosa aposta polo sector primario da provincia, que é moi relevante. Xogámonos o futuro e o mundo rural será clave. Non se pode falar de estar moi preocupados polo despoboamento e abandonar a aposta pola economía do rural. Hai que apostar pola economía do rural para que as persoas se poidan quedar porque teñan emprego, porque teñan recursos, porque teñan servicios e porque teñan dereitos. Por iso, sectores como o agrogandeiro e o pesqueiro, como xeradores de emprego de loita contra o despoboamento, teñen que ter apoio. Os datos da Deputación de Pontevedra así o demostran. Eu quero recordar que o sector pesqueiro dá traballo a máis de 28.000 persoas e o sector agrogandeiro a máis de 20.000. Falamos de preto de 500 millóns de euros de producción agrogandeira e no caso pesqueiro dun valor en primeira venda de máis de 157 millóns de euros. Por todo elo, dende o Goberno da Deputación consideramos que son dos eixos estratégicos do desenvolvemento e dous importantes sectores para a consolidación e a creación de novos postos de traballo. Por iso, neste último ano, abrimos liñas de axuda e asinamos convenios con confrarías e cooperativas por máis de medio millón de euros, co apoio, ademais, a novos cultivos da agricultura ecolóxica ou a innovación tecnolóxica. Neste campo, no campo da innovación, quero falar tamén da nosa aposta pola investigación, porque innovación e investigación resultan fundamentais e quero destacar o esforzo que se está a facer por este goberno tanto en Mouriscade como en Areeiro. En Mouriscade, na que, por certo, xa está a punto a nova páxina web, desenvolvemos convenios con asociacións e empresas que traballan co sector gandeiro e co sector alimentario. En canto a Areeiro, seguimos investigando en diferentes ámbitos, quero resaltar a camelia, porque xa temos o convenio para a produción do primeiro té ecolóxico de Europa. O primeiro té ecolóxico de Europa, que nos vai situar como unha referencia e vai abrir un novo nicho de actividade. Isto o fai a Deputación de Pontevedra. E non me esquezo, vicepresidente, de que temos en marcha unha nova liña de subvencións para a creación de parques forestais nos montes da provincia, dirixidas á redacción de proxectos de intervención no monte, a financiar tarefas de prevención de incendios e freado de lumes, posta en valor paisaxística e ambiental, así como de actuación sobre o solo e a revexetación. Xa temos máis de 25 propostas que están a ser analizadas polos servicios técnicos. E agora me quero poñer todavía máis seria do que ata agora estaba. Moi satisfeita, pero seria.
porque quero falar de igualdade, de que é un paraguas que inunda toda a acción do goberno provincial. Non hai democracia, non hai sociedade xusta, se non se aposta pola igualdade. E esta é unha das nosas grandes apostas. Así que foi e seguirá a ser unha das prioridades deste goberno, porque é unha cuestión de principios, de decencia, pero tamén de intelixencia. Non pode haber mellor obxectivo, en todos os sentidos, que loitar para que máis da metade da poboación teña os mesmos dereitos e oportunidades, Isaura Abelairas. Por moito que pese a algúns, é unha bandeira que non imos deixar. Creemos firmemente nelo. Este ano aumentamos o orzamento a máis dun millón de euros, un 11,22% máis que no 2016, porque cando chegamos, comenzamos desde cero. Non había servicio nin área de igualdade. Creamos o servicio con recursos e con orzamento propio. Aplicamos políticas de igualdade de xeito transversal e creamos a Escola de Igualdade María Viñals, única en Galicia e unha das poucas de toda España. Temos programas de formación como Conectadas, con case 400 accións, axudas para o fomento de igualdade, premios como Sofía Novoa, actividades para as mulleres do rural e do mar, proxectos como Cinema e Muller, con premios internacionais, ou programas para a peor lacra que ten este país, a violencia machista. Así, chegou Mulleres en Acción Violencia Cero, ou campañas para mozas e mozos como Lembra, Eu Decido, Ti Respetas, para loitar contra as agresións que sufren moitas mozas no noso país en situacións de festivais ou de grandes aglomeracións. Temos que loitar con este tipo de cuestións. Somos a única deputación da provincia que ten un proxecto como este. Ademais, se falamos dos dereitos fundamentais, pusemos en marcha numerosas accións para a defensa da liberdade e da identidade sexual, como Sorrisos Transformadores, solicitada e aplaudida polos concellos de todas as cores. E quero aquí, de novo, volver a reseitar que o Partido Popular na Xunta de Galicia impedira que se aprobara unha lei de identidade de xénero. Todos e todas temos que ter os mesmos dereitos. Así convertiremos a nosa comunidade nun lugar onde mereza a pena vivir e onde nos sintamos veciñas e veciños dignos, porque todas e todos temos dereitos e temos cabida, dereitos para todas e para todos. E tamén, por primeira vez na historia da Deputación, sumámonos a Semana do Orgullo coa bandeira arcoíris no pazo. Pode parecer unha anécdota, pero non o é. Son cousas que diferencian a uns gobernos de outros e o modelo de sociedade no que creen uns e no que creen outros. E nós témolo moi clariño. Este goberno ten que estar satisfeito, porque son cousas que nos definen e porque ninguén o pode negar. Esta nova deputación xa é un referente en igualdade en Galicia e en todo o Estado. A estas accións quero sumar o proxecto Rexas, elaborado pola Alia de Cultura, nos acompaña aquí o seu responsable, Xosé Leal, que co fin de visibilizar as mulleres que padeceron a represión máis brutal na ditadura, creou unha exposición fotográfica extraordinaria que vai recorrer toda a provincia, porque temos que poñer nomes, caras e restituir a dignidade de todas aquelas mulleres que foi pisoteada por o franquismo. Así que tamén noraboa, Xosé Leal, por este proxecto que nos enche de ledicia e orgullo. Por o demais, nunha situación aínda de crise, continuamos reforzando os servicios sociais de apoio ás persoas máis vulnerables, as que aínda non chega a suposta recuperación económica. O novo Servicio de Cohesión Social, liderado por Digna Rivas, no ano 2017, incrementou os seus orzamentos nun 7,34%. Dedicáronse este ano 5,5 millóns de euros para estas prestacións.
A novidade é que por primeira vez todos os programas contan con prazas de balde. Antes, en moitos programas, somente podían participar as persoas, homes e mulleres, que tiñan capacidade adquisitiva. Os que non tiñan recursos non tiñan capacidade. Oxe, sí. Oxe, todas as persoas da provincia poden participar en todos os programas de cohesión social da Deputación de Pontevedra. Programas como En Ruta coa Depo, Depo en Marcha, Tecendo Lazos, Depo Termal, tamén nos programas dos concellos, cos servicios sociais comunitarios, servicios de axuda no fogar ou a teleasistencia. Este ano, melloramos todas as axudas, as de emerxencia social aos concellos, para atender as persoas en situación ou risco de exclusión social, en especial con menores ao seu cargo, as axudas a entidades sen ánimo de lucro para actividades de servicios sociais ou sociosanitarios e as subvencións para a implantación de proxectos sociais a través de entidades de iniciativa social. Os nosos proxectos, ademais, son consultados e programados con asociacións e ONGs. Contamos coa experiencia da sociedade civil organizada porque queremos ter unha xestión máis axeitada ás necesidades reais. En canto ás nosas políticas para a xuventude, cando chegamos ao goberno, comenzamos tamén de cero e creamos un área especializada e independente. Un servicio dirixido especificamente á mocidade, con plans, con partidas concretas, porque consideramos que non se lles pode desamarse, todo o contrario, teñen que estar dentro, moi dentro. Non se pode deixar fora do apoio público as políticas pensadas para as máis novas e os máis novos. Neste ano pusemos en marcha programas novedosos, como os Premios Provinciais á Xuventude ou o convenio coa UNED para financiar os cursos de verán. Melloramos todos os programas con máis orzamento, máis prazas de balde para as familias con máis problemas e máis actividades. Programas xa consolidados como de Porruarte, con máis de 50 concellos da provincia adheridos, cursos de inglés, de Poaventura Lanzada, coa novidade de actividades en lingua inglesa, campamentos polideportivos ou a xornada provincial da xuventude. Pero é que, ademais, en todas as áreas de goberno desenvolvemos políticas de emprego, formación, capacitación, lecer ou cultura dedicadas á mocidade. Por outra banda, tamén temos traballado en marcha con a redacción das bases para o equipamento das entidades xuvenís da provincia, a preparación da nova plataforma web, o segundo encontro da diversidade funcional ou que por primeira vez poremos en marcha coa universidade cursos de español para a poboación inmigrante, para 60 persoas que queiran obter a nacionalidade española, porque para poder obtela teñen que facer o exame do DELE e non hai administración as que deberían facelo, as que teñen competencias non o fan, e nos facemos estes cursos para que poidan ter capacitación para poder obter a nacionalidade, porque sin estes cursos dificilmente a poderían obter. Do novo modelo de sociedade no que traballamos, un dos exemplos máis claros é a mobilidade que dirixe Uxío Benítez. A nova relación entre as persoas e os vehículos, para nós, obviamente, pasa de dar protagonismo ás catro rodas para dar ya os dous pés, para dar ya os peóns. A xente quere cidades e vilas máis amables, onde a seguridade ten que primar por enriba dos coches. Un ano máis seguimos apostando polo calmado do tráfico. Dedicamos case 4 millóns de euros á execución do plan de mobilidade e velocidade segura, Móvese, con preto de 700 redutores de velocidade que están en proceso de instalación en 46 concellos, porque o pediron os concellos, porque o demanda a cidadanía en todos os concellos da provincia, no 61, hai políticas para o calmado, para a reducción de velocidade, para primar a seguridade vial. Iso é a verdade. O demais, o decía o vicepresidente, son anécdotas. A realidade é que a aplastante maioría da cidadanía quere espacios, quere cidades e quere rúas e infraestructuras máis seguras.
Temos tamén posto en marcha o Plan Provincial de Mellora de Sinalización Horizontal, copintado de 2.577 kilómetros en 226 vías da rede de estradas cun orzamento de 1,7 millóns de euros. Acadamos tamén un acordo marco para a contratación de mellora de firmes da rede provincial cun orzamento de 4,4 millóns de euros que vai a ser prorrogable ata o ano 2021. Creamos un novo catálogo inventario das estradas, temos un plan que permite coñecer horas e sentido da circulación, velocidades e clasificación, polo tanto, estudios rigurosos para tomar decisións baseadas na realidade, non en cuestións conxunturais, sino en cuestións de largo alcance e globais. Asesoramos aos concellos coa relación de plans de mobilidade con fin de fomentar a mobilidade sustentable e está en proceso unha liña de axudas aberta a que accederán todos os concellos da provincia. Unha vez máis, equidade, todos os concellos da provincia. O noso modelo de mobilidade é exemplo para outras localidades e países. Este ano fomos provincia Tonuchi e xa contamos con 23 concellos comprometidos coa rede de cidades das nenas e dos nenos. E, ademais, este ano dimos un novo paso, a Estrategia de Mobilidade 3.0, co plan de actuacións nas estradas provinciais 2017-2018 e a programación xa pechada para os seguintes anos. E quero agora falarlles dun sector prioritario para a provincia de Pontevedra, o turismo. As nosas políticas de promoción turística son seguramente as de maior visibilización da provincia dos últimos anos. En dous anos de traballo fomos capaces de darlle unha volta radical ao concepto de Rías Baixas para convencerlo nun destino de calidade, atractivo e sostible. Este ano investimos máis de 4 millóns e medio de euros. As nosas campañas están en todas partes, en Galicia e fora dela. Apostamos pola internacionalización coas presentacións en Lisboa e en Porto, coa iniciativa do Atlántico Express, abrindo espacios con Portugal, de onde veñen máis do 40% dos visitantes estranxeiros. Polo tanto, como moi ben me decía o delegado de turismo Santos Héctor, facendo promoción ali donde sabemos que temos a capacidade de atraer a moitos máis visitantes, porque xa somos unha referencia. Ademais, presentamos a nosa provincia Rías Baixas en Madrid, na sede da SGAE, ante xornalistas de diarios e revistas nacionais e internacionais e un relevante número de instagramers, bloggers, especialistas das redes sociais. Tamén fomos unha das grandes referencias de Fitur coa nosa aposta polos camiños a Santiago, o enoturismo con Cambados como cidade europea do Viño, nos acompaña a súa alcaldesa, e os festivais Rías Baixas, que xa son, ninguén o discute, unha marca propia da provincia, con millóns de seguidores e impactos nos novos canles de comunicación e que tiveron un retorno económico no pasado ano que supera os 26 millóns de euros. Conseguimos modernizar o destino, temos a nova web de Turismo Rías Baixas, tamén cambiamos a nosa comunicación coa nova web institucional da Deputación, imprimimos a calidade no sector turístico, investimos na mellora dos servicios con ferramentas formativas que nos permiten ser máis innovadores, con case 400 negocios da provincia que tiveron os distintivos SICTEC, aumentamos máis do 50% eses distintivos e, polo tanto, apostamos pola calidade. Conseguimos un notable incremento da presencia dos nosos recursos en medios de comunicación e diversificamos a promoción do destino con bloggers, instagrames de diferentes países que estiveron, están e estarán a recomendar a provincia. Apoiamos a promoción das festas de interese turístico, impulsando eventos diferentes, únicos e modernos. Avanzamos nos traballos de potenciar recursos como o termalismo, somos a provincia con máis prazas en balnearios e 6 concellos declarados vilas termais. De feito, coa activación da rede de vilas termais, xa formamos parte da executiva de vilas termais da Federación Española de Municipios e Provincias e, ademais, hai un ano fixemos dúas promesas que hoxe están cumpridas. O Plan Estratégico de Turismo, no que xa rematou o proceso participativo de consulta a concellos, sector,
e entidades, e antes de que remate o ano estará aprobado coas liñas que marcarán a nova xestión para os vindeiros anos. O plan entrará en vigor con accións, calendario e orzamento en xaneiro de 2018. O desenvolvemento do plan director de os usos e viabilidade dos castelos e parques de Souto Maior e Sobroso, que tamén fora un compromiso, foi un salto cualitativo na posta en valor do patrimonio da provincia. O castelo de Souto Maior, que en só dous anos pasou de ser un espacio de eventos privados ou do Partido Popular a ser un recinto cultural, no que contamos con tres sendas, que xunto co interior do castelo poden visitar todo o ano todas as persoas que así o desesen, aberto o público, un castelo de todas e todos. Ademais das visitas teatralizadas, creadas, con todas as prazas esgotadas os 15 días de poñelas en marcha e que temos que ampliar para o próximo ano, porque queremos que o castelo de Souto Maior sexa un destino de turismo familiar, cada vez un turismo máis demandado, e tamén xa está en contratación o proxecto de musealización xa en marcha. En Sobroso, un fermoso castelo donde habitou unha grande muller, doña Urraca, unha desas mulleres silenciadas pola historia, pero que foi raíña. Realizamos unha importante labor de rexeneración ambiental para naturalizar todo o recinto. Ademais, xa asinamos o convenio con o Concello de Ponteareas, aquí está o seu alcalde, tenente de alcalde, concelleiros e concelleiras, para condicionar e conservar o interior do castelo, e para o próximo ano desenvolveremos o seu proxecto tamén de musealización. Tamén estamos a traballar nos 18 xacementos arqueolóxicos incluídos no protocolo con Fomento. Nós temos cumprido con todos os nosos compromisos. Estamos á espera de firmar o convenio co Goberno agora que xa hai aprobado orzamento. Reclamo dende aquí que o firmemos canto antes, porque hai que rematar con todo o proxecto, temos que facer fronte á musealización. Son un elemento fundamental, fundamental de atracción turística. Por primeira vez este ano, os visitantes, cando lle preguntan cal é o primeiro motivo por que visitan Rías Baixas, dicen que son os xacementos arqueolóxicos. Por lo tanto, é fundamental que os promovamos e que se firme xa ese convenio. E falando de cultura e falando de turismo, tamén quero recordar que hoxe a maioría dos visitantes, ademais con gran capacidade adquisitiva, veñen a esta provincia ou a calquera lugar do mundo por motivos culturais. Por iso tamén o último ano foi especialmente pródigo na área da cultura e a lingua, ambas as dúas dignificadas con este goberno e co seu delegado, con Xosé Leal. Este foi un ano moi especial, o ano castelao, con exposicións, actividades culturais, de teatro, educativas, para os 61 concellos da provincia. Este ano é o ano do patrimonio, cheo de actividades etnoarqueolóxicas, musicais, de embarcacións tradicionais, en o que incluso convertemos este pazo nunha pasarela do traxe tradicional galego. Ano no que seguimos colaborando cos concellos a través de Culturgal, cos festivais audiovisuais ou cos estudios artísticos. Ano no que o Museo de Pontevedra recibiu o Premio da Cultura Galega, no que se recuperaron os orixinais do álbum Nós, ou no que se abriron as ruínas de San Domingos. Revalidamos, ademais, a colaboración cos concellos, coas axudas para a dinamización lingüística ou co programa Pontegal, con case 1.500 grupos e artistas. E non me quero esquecer da reparación da dignidade desta deputación e dos que foron os seus funcionarios e traballadoras cos actos da memoria histórica ou coa retirada destas paredes das distincións franquistas, actos que nos dignifican como persoas e como provincia. E deporte, deporte, que é unha revolución no século XXI. Oxe, todo o mundo, nenos, nenas, mozos, mozas, adultos, persoas maiores, demandan que haxa práctica do deporte. Demais, xa que haxa recursos
para o deporte. Por eso este ano investimos máis de 4 millóns en medios de euros para que a política deportiva se acongue para todos, contando cons concellos, con clubs, con federacións e con asociacións. Todos e todas xa coñecen o novo modelo que rematou coa discrecionalidade, que respeta a igualdade e pretende promover e impulsar as actividades seguindo os principios de obxectividade, concorrencia competitiva, publicidade e transparencia. Sei que foi moi difícil, querida Chelo Besada, delegada da área de deportes, pero o conquerimos e iso nos enche de satisfacción. Seguimos coas axudas o deporte base, a case 500 clubs, o deporte náutico, a entidades e clubs deportivas de ámbito nacional, as subvencións para actividades deportivas, aos deportistas individuais e cos convenios con 11 clubs de élite da provincia, porque nesta provincia a verdade é que somos unha provincia de élite en todo, pero no deporte tamén. Somos referentes nacionais e internacionais de moitos dos deportes que aquí se practican. Aumentamos as escolas deportivas provinciais con fin de potenciar o deporte dende a base, impulsamos o programa Depo Andainas e implantamos novos servicios como Depo Comparte, destinados aos concellos e clubs para préstamos de material totalmente gratuita ou as deporrutas circulares de bicicleta de montaña. E quero subliñar tamén o apoio específico ao deporte femenino. Apoiamos moito o deporte, pero o femenino e o das persoas con diversidade funcional o apoiamos máis porque tiveron sempre menos apoio e menos visibilidade. Máis actividades, máis inversión, máis axudas para todos e todas. Pero o máis importante, sabendo cal é o camiño correcto, grazas a outro dos compromisos cumpridos deste goberno, o Plan Estratégico de Deportes, que nos vai permitir tamén adicar os recursos a aquelo que se sinala nese plan estratégico. Polo tanto, rigor no uso dos fondos públicos. Polo demais, e vou a ir rematando, entre as cousas que máis nos enchen de ledicia son as novas canles abertas con Portugal. Fixémolos en moita das nosas áreas de goberno. E, desde logo, desde o Servicio de Cooperación Transfronteriza, que tamén dirixe Uxío Benítez. Temos claro que o noso futuro como provincia e o noso crecemento pasa sen dúbida alguna pola colaboración entre ambas as dúas caras do Miño. Este ano dimos pasos moi importantes desde a aprobación dos estatutos da nova Asociación Europea de Cooperación Transfronteiriza Río Miño, a asinatura do protocolo para a construción da nova pasarela de conexión entre Tomiño e Cerveira ou as xornadas da nova AECT Río Miño. E, por suposto, quero destacar a aprobación dos proxectos Visit Río Miño, Smart Miño, con 3 millóns de euros de investimento no territorio do Río Miño transfronteirizo. E quero falar dos proxectos europeos que temos aprobados. E aquí quero nomear a David Regades, que xestiona estes proxectos europeos, además de área de cooperación, e que para min sempre un apoio fundamental. O que lle xiso moitas veces moitísimo esforzo. E eu quero agradecer públicamente o conxunto dos deputados e deputadas provinciais. Os programas de cooperación transfronteriza forman parte do gran ano que tivemos en cato a captación de fondos europeas. Presentamos 19 candidaturas a diferentes convocatorias por un importe global de máis de 20 millóns de euros. Na actualidade, se aprobaron 9 proxectos liderados activamente pola Deputación, cun importe de 10 millóns e medio deses fondos europeos que vamos xestionar. Así que tamén fomos capaces de conseguir recursos da Unión Europea para seguir xestionando unha provincia máis avanzada. Para rematar, estamos no Ecuador da legislatura. Cumprimos 2 anos no goberno. Temos feito neste tempo un cambio total na institución e imos a seguir facendo. Sabemos que a cidadanía reclama dirixentes que fagan un bo uso dos recursos públicos e que rendan contas sobre os mesmos. Temos o dereito
a estar contentas y contentos. Estamos contentas y contentos. Eu sei que falei moito tempo, pero lles digo a verdade, contei moitísimo menos do que temos feito nestes 2 anos. Fixemos un enorme esforzo de síntese, porque nestes 2 anos temos cambiado radicalmente esta administración. Por eso, dende a humildade, dende saber que a nos obriga a xestionar e xestionar ben, estamos contentas e contentos. Porque en 2 anos dimos a volta a institución como a un calcetín. En 2 anos cambiamos a imaxe que a xente tiña dela, arbitraria, rancia, decadente, que só atendía a intereses partidarios, e donde había 2 portas, unha sempre aberta para os amigos e outra pechada para os que non o eran. Fomos capaces de demostrar que non tiña por que ser así, que se podían abrir as portas e as ventás para todas e para todos. Porque en 2 anos devolvemos a seriedade, a dignidade, a deputación, porque conquistamos bandeiras que aquí nunca existiran, a da igualdade, a da loita contra a violencia machista, a do medio ambiente, a da sustentabilidade, a da cultura, a bandeira da memoria, a dos dereitos civis, a dos colectivos máis vulnerables. Porque en 2 anos retomamos o protagonismo aos concellos, a todos os concellos, sen arbitrariedades, sen colegueos e con equidade. Porque devolvemos a prioridade ás persoas, ás veciñas e veciños desta provincia, políticas para a xente. Non pode haber outra razón de ser máis importante para estar na política. O resto é complementario. E porque en 2 anos retomamos a decencia e a limpieza desta deputación. Saímos fora das páxinas de sucesos. Nós non estamos nas páxinas de sucesos. E non quero rematar sen agradecer ás cidadás e cidadáns desta provincia a súa complicidade, a palmada nas costas que moitos e moitas nos dan e que ás veces necesitamos. Tamén gracias polas súas críticas e suxestións. Fixémolo todo ben? Seguro que non. Pero a nosa vontade e compromiso é o de seguir contando con todas e todos. Quero agradecer tamén o traballo do funcionariado, das empregadas e empregados desta deputación. Sei dos vosos desvelos e intereses, que é o noso, para mellorar esta provincia. Sen vos, todo sería moi difícil. Moitas gracias polo voso traballo, polo voso valiosísimo traballo. Quero dar as gracias ás alcaldesas e alcaldes de Progreso da provincia. Con elas e eles compartimos unha forma distinta de gobernar que facilita o desenvolvemento dun proxecto común que está a situar a provincia e a cada un dos concellos como un lugar de referencia. Tamén os rexedoras e rexedoras do Partido Popular, claro que sí. Eu sei que están satisfeitos do traballo desenvolvido, aínda que, ás veces, pois non o podan recoñecer públicamente, pero tamén a eles, a gran maioría, son a gran maioría, cos que compartimos traballo, compartimos xestión dos recursos públicos, tamén lles quero agradecer o seu traballo a carón da Deputación de Pontevedra. E quero rematar cos agradecementos nomeando os nosos equipos, aos equipos técnicos e políticos, ao seu extraordinario traballo. Sen o seu compromiso, o seu esforzo e as dúcias de horas que dedican a que poidamos desenvolver esta nova deputación, todo sería moito máis complicado. Os equipos que traballan con nós, os homes e as mulleres que traballan na comunicación, no asesoramento, na posta en marcha e seguimento dos proxectos, nunca lles estaremos totalmente agradecidos. É imposible decir con palabras o agradecemento que lle temos a todos os nosos colaboradores e colaboradoras. Fun nomeando a case todos os membros do goberno, pero algúns me faltaron e vou a nomealos. A Javier Dios, que leva a área de novas tecnoloxías e economía, que está a desenvolver un traballo extraordinario. A Carlos Fon, que lle toca unha parte dura da xestión, porque ten que levar as cuestións de contratación, de recursos humanos, consorcio de bombeiros, e iso dá moito traballo, ten menos visibilidade, pero dá moitísimo traballo,
que quero agradecer o seu traballo a Montse Magallanes, que é a deputada de emprego. Xa estiven contando as moitísimas cuestións que estamos a desenvolver na área de emprego. A Juan, que ademais de ser deputado de área de medio ambiente, o que está apoiando o sector agrario e pesqueiro cos proxectos que desenvolve o alcalde de Nigrán, polo tanto ten que facer un dobre esforzo para ser alcalde e deputado. A Eva Villaverde, que a nomeei cando falaba de Areeiro e de Mouriscade, que xestiona Príncipe Felipe, que está facendo un cambio radical na forma de atender os menores que ali lle prestamos servicio. Moitas gracias pola túa valentía, é unha muller rexa. A todos os demais os nomeei, moitísimas gracias, porque sin a dedicación deste goberno, sin a súa xenerosidade, sin a súa actitude, sin as súas horas de traballo, unidade e gañas de cambiar as cousas, eu sería unha presidenta irrelevante. Sei que ata agora non foi un traballo fácil, sabemos que vai a seguir sin ser un traballo fácil, pero sabemos o que queremos facer, a donde queremos chegar e o imos facer. Así que nada máis, salgamos aí fora, ás rúas da nosa provincia, e a seguir traballando. Vicepresidente, comenzaba nomeándote e acabo nomeándote. Gracias pola complicidade e gracias porque, cando non estamos de acordo en todo, somos capaces de sentarnos e chegar a consensos e acordos. Eso tamén mostra unha forma distinta estar en política. Vivimos nun mundo donde o consenso e o acordo deberían ser o camiño que marque a xestión da política, a xestión institucional. Eu, co vicepresidente da Deputación de Pontevedra, fun capaz de facelo, fomos capaces de facelo 2 anos e seguiremos facendo 2 máis. Máis equidade, máis servicios. Moitas gracias a todas e a todos. Gracias. Bueno, mentres o goberno se situaba para unha foto, temos unha sorpresa.